esta tarde. Pues compañeros, estoy en Santo André de Comesaña con campaneiro más nuevo de Galicia, con Mateo. Muy buena tarde, Mateo. Muy buena tarde, encantado. Así me gusta comenzar, como ten que empezar un, con toques de campa. Hombre, claro. Pero mira, ¿qué te parece? Ti, con 16 años, que nos fagas una mostra, douto toque para que nos escoiten, no solo aquí en Santo André de Comesaña, por todo Vigo y por toda Galicia. A ver, dale otra. Mirad, un rapaz de 16 años que leva esto no corazón. Es una auténtica paixón de pequeñillo. Dale, Mateo, dale. Sonando. Hay que darle las gracias a parroquia de Santo André, a toda parroquia o párroco, porque ahora mismo está habiendo misa y no nos pusieron problemas, ¿no, Mateo? No, la verdad es que no, se mostraron totalmente satisfeitos a cuando lle fixen a propuesta de hacer o directo hoxe. Este sorriso que te acompaña desde que es campaneiro, a paixón veo cuando eras un niño. Sí, sí, a verdade, sí. Dende toda a vida, eu, desde que teño uso de razón, sempre me encantaron as campás. De sei que incluso teu avó te fixo, cando eras un neno pequeno, un campaneiro de madeira. Sí, eu compraba campás destas que se poñen nos barcos, así pequeniñas, e el colleu unhas ramas de loureiros da horta, e mo construiu ali cuns poucos clavos, e dixo, pois agora colga as campás e desperta a todos os veciños. Hai toques do máis variado, hai un que me chama moito a atención. E xa que estamos nun día así un pouco que non se sabe se vai a caer moita choiva ou non, que é de espantar a treboada. Pois sí, sí, existe. Que curioso. É que che parece xa faz. Veña, imos aló. Atención, compañeiros, que imos a espantar unha treboada, un toque manual tradicional que se está a recuperar. Aí vai, Mateo. Quedar totalmente asustada. Tamén digo unha cousa, a capacidade que tes para resistir o son, tremendo, porque compañeros, agora mesmo a mí hasta me costa escoitarme a mí mesma, Mateo. Isto é complicado. Sí, sí, é máis con campás grandes. Leva tapóns nos oídos, Paula, ollo. Falábamos de que comezabas moi pequeniño, un truco, ¿no? Un truco. Sí, levamos tapóns nos ouvidos, importante. Claro, porque Mateo, aquí estamos expostos a un son moi contundente. Falábamos de que esa paixón comezou cando tiras moi pequeniño, pero que che di a xente do teu entorno? Porque tienes un rapaz que está estudando primeiro de bacharelato, que es un mozo, que che di o teu entorno? Pois, realmente, quedanse sorprendidos cando lles digo, pois mira, mañán vou ir a Concatedral a tocar, mañán vou a Matamá, mañán vou a Rianxo. Normalmente din, pero como vas a tantos sitios, é máis que a túa idade. Porque, claro, ao ser un rapaz de 16 anos, sorprenderse moitísimo. Parabéns por estar totalmente entregado a esta paixón de tocar as campás, que é patrimonio da humanidade. E vouche pedir que despidamos como se merece. Así, con un toque como de festa, contundente, pode ser? Sí, sí, e máis vamos a facer o autóctono da parroquia, que era volteando a campana, pero como agora aínda non a temos restaurada, pero aquí se voltean, vamos a imitalo. Moitísimas grazas, e así, en homenaxe tamén a xente que está agora na misa, escuitándonos a nós, tocando a campá. Mateo, como digo eu, dalle. Grazas. E a vos por todo. Qué maravilla, Mateo, 16 años con esa paixón, además, futuro garantido, creo que más nos gusta, sin duda, de estas tradiciones tan bonitas. 7:40, ainda nos queda muy